64 tapas sobre a mesa para degustar os mellores sabores e produtos da nosa terra. Hoxe botou a andar unha nova edición e xa van 10 do Ponte de Tapas, unha cita que se desenvolverá ata o 19 deste mes e na que participan 52 establecementos da cidade. Aí esperamos e agardamos que todo o mundo veña a probar as tapas, que todo o mundo que este encantado coas tapas como estamos nós e desexando probar as primeiras a ver se están ao nivel de anos anteriores. Nesta 10ª edición competirán no certame 35 tapas tradicionais, 23 tapas creativas e 6 cócteles. Temos de todo un pouco. Pois ofrecemos algo novedoso, unos rollitos de calabacín con uno lleva bacon, el otro jamón york y con dos salsas totalmente diferentes y muy sabrosas, la verdad. Una es salsa picante, que el secreto es ya del cocinero, y la otra es salsa de arándanos. Pues un bocadillo, bueno, mini bocadillo de bacon con lacón, tomate, un poquito de queso e mayonesa. E o cóctel non é nada, o cóctel é unha copia declarada dunha receta dun postre típico galego, que sería usar o viño propio que temos nós nas aldeas, asar unha mazá ao forno, neste caso sería unha mazá reineta, metemos unhas setas caramelizadas, que dai ven a diferencia, e depois mollámoslo con un pouco de mel de milflores daqui da zona. Dende o Concello lembraron que o mes de novembro é ideal para este tipo de eventos. Están nunha época baixa para eles, antes do Nadal, despois, de setembro e demais, polo tanto, axuda moitísimo ou é un complemento para que as caixas, en definitiva, para que a súa facturación mellore. Entón, nos encantados de colaborar. De feito, este ano levábamos a proposta de volver a ter solamente 2 fins de semana e foron eles e elas quen decidiron que era mellor mantelo máis tempo. E os hostaleiros tamén comparten esta opinión. Pues la verdad da mucha vida al local y sobre todo a Pontevedra entera. Tanto ahora ya era en el centro, ahora ya fue un poco más a las afueras y da mucha vida. Por darnos a conocer un poquito más y que se mueva un poquito más en invierno, como quien dice, que no solo sea en verano. É unha diversión, como todos, presentar, digamos, algunha das cousas das que facemos aquí, intentamos que sean novedosas, sobre todo por aplicación das puntos fungos e nada máis. Unha edición que contará cun premio do xurado, o premio do público a Tapa Pontevedra e un novo premio a mellor tapa con conserva de pescado ou marisco que patrocina a Asociación Nacional de Fabricantes de Conservas e Pescados. E chegamos a un acordo. O acordo consiste en que aqueles establecementos que nas súas tapas empreguen conserva, a parte dos premios aos que optan normalmente, poden optar de seren gañadores a ir a Madrid Fusión como representantes do Concello de Pontevedra a preparar esa tapa e a 500 euros para o gasto de transporte. Xa o saben, achéguense ata Pontevedra ata o 19 de novembro para desfrutar e, sobre todo, degustar estes manxares no Ponte de Tapas.